Moi boas. A razóns un pouco de gravarvos este vídeo é de poder comunicarvos a través das redes sociais o que de alguma maneira teño feito de xeito presencial cos homes e mulleres de Compostela aberto ao longo destes días. E non é outra cousa que a miña disponibilidade para volver a repetir como candidato a alcaldía nas eleccións de maio de 2019. As razóns de peso foron razóns colectivas e de cidades sobre as persoais e familiares e creo que están justificadas por dous motivos. Estamos nunha nova etapa de cidade, abrimos unha nova etapa de cidade e fixámoslo todos e todas de maneira conxunta, multiplicando recursos para políticas sociais, para mantemento da cidade, multiplicando o latexo para recuperar esa pulsión cultural que a cidade ten, facendo esforzos en recuperar zonas naturais do Sare e do Sarela, desbloqueando grandes infraestructuras das que se levaba anos e anos falando nesta cidade e poñendo en marcha políticas de participación que de algún xeito nos corresponsabilizan a todos e a todas. Hai unha segunda razón. Dende as eleccións de maio de 2015 e máis alá dos encontros presenciais e co tecido asociativo teño escoitado a moitos poderes fácticos e mediáticos opinar de maneira crítica e sin asumir os resultados daquelas eleccións do que está acontecendo na cidade. E eu estou convencido de que esta nova etapa foi posible porque foi acompañada por todos e todas vós, pero de alguma maneira necesito ratificala nas eleccións do ano 2019. Vos sodes imprescindibles nesta andaina, neste camiño, de recuperar orgullo de cidade, orgullo de capitalidade, orgullo de ser e de poder exercer conxuntamente nunha cidade que intenta facerse aos seus veciños e veciñas. É por iso que quería decirvos isto e non para martirizarvos. Teño que volver ao traballo. Evidentemente non vamos a estar de precampaña electoral 10 meses. Temos que traballar, temos que resolver cuestións do Concello e buscar solucións todos os días a 5 problemas a pesar de que saibamos que quedan 200 por facer. Pero seguramente os faremos, ca vosa axuda. Así que nada, mirámonos en 2019 e vémonos nas rúas todos os días traballando no Concello de Santiago como alcalde durante estes meses. Taloguiño.